Boas noites. Comezamos a gravación do tema 5, a poesía de posguerra 1936-1975, xeración do 36, promoción de enlace e xeración das festas minervais. Todo isto que vos acabo de ler é o título do tema 5. Con el empezamos o que sería o segundo bloque dentro da historia da literatura galega, a literatura galega de posguerra, que abranguería do ano 36, data en que estoupa a Guerra Civil, ata o ano 75, data que coincide coa morte de Franco. Aquí tendes un pequeno índice. Tratarei de explicárvolo porque realmente nesta etapa se dan unha serie de circunstancias que fan que o complique un pouco. Entón, a explicación vai seguir como por dúas liñas. A primeira liña xeral é a contextualización, as primeiras publicacións, o que supón Galaxia, e aí xa entramos no groso. As tres promocións que coinciden a hora de publicar a do 36, a promoción de Lance e os poetas das festas minervais. Entón, estas tres agrupacións poéticas, xeracións, como queiramos chamalo, porque non sempre as denominacións están claras, van cultivar nalgún momento estas liñas. Os que estaban dende o comezo, dende a xeración do 36, pois os primeiro que imos encontrar son as liñas continuadores de preguerra, pero xa uníndose a produción literaria en lingua galega, a promoción de Enlace e as poetas das festas minervais seguen unha evolución moi semellante. Primeiro cultivarán as liñas da Escola da Tebra, despois a poesía social e, por último, asistiremos á ruptura que se dá, a ruptura poética que se dá nos anos 70. Vale, contextualización. Tras a Guerra Civil prodúcese o segundo silencio da literatura galega. O primeiro, xa sabedes que foron os séculos escuros, o feito de publicar en galego, evidentemente, era un indicio dunha ideoloxía que naquel momento estaba perseguida. Non somente perseguida, senón, como vedes aquí, neste pequeno panfleto que un día apareceu estrando todos os chans da Coruña, o feito de falar galego, ademais de consideralo antipatriótico, tamén era considerado como un símbolo de mala educación. Hable bien, sea patriota, non sea bárbaro. Imaginarvos que tras a destrucción que supón unha guerra civil, os primeiros anos podes deducir lóxicamente que son de supervivencia. A nación está destruída, non hai man de obra nova, porque moitos morreron na contenda, non hai industria, é un réxime que está illado internacionalmente. Entón, a poesía, a literatura, nos primeiros anos é o que menos importa. O que importa é sobrevivir, e nesas circunstancias temos que entender a escasa produción que hai e como pouco a pouco se irá retomando. A primeira publicación en romper este silencio foi Cómaros Verdes, de Aquilino Iglesia Alvariño. Neste texto podedes ver que o que domina son liñas continuadoras da poesía que se facía antes da Guerra Civil. Aquí encontraremos poesías ilozoístas ou influencias ilozoístas e tamén de outra tendencia, o neovirsinalismo, ai que mal o leo, neovirsilianismo. Vale, saíume. Ben, vedelo aquí, incluso nesta cita. Bueno, será unha poesía que teredes que analizar. En principio, dela únicamente nos interesa que a que rompe a primeira obra que se publica na posguerra,
en lingua galega, evidentemente. A carón desta publicación hai unha serie de iniciativas culturais que se realizan na nosa lingua. Xorden, evidentemente, a finais dos 40, cando se publica Cómaros Verdes, e aí destacamos varios fitos. O primeiro é o suplemento cultural do xornal La Noche. Aquí tendes unha copia, unha fotografía desa publicación. Realizábase na fin de semana e aí publicaron escritores como escritores como Álvaro Cunqueiro, que xa tiñan publicado antes da guerra, pero tamén outros que van comenzar a publicar máis tarde e que pertencen ás novas xeracións. Entón, casi todas estas empresas o que teñen, aparte de rachar ese silencio, tamén é que son elementos que poñen en relación o que era os cultivadores da poesía ou da literatura en xeral antes de que estoupara a Guerra Civil, con estes novos os cales non tiñan un fácil acceso porque evidentemente estaba prohibido, estaba perseguido, non teñan acceso ás publicacións que se realizaron antes da guerra. Hai outros elementos que animan este panorama cultural, como é a colección Benito Soto de Poesía, que publicará unha empresa que montará un poeta coñecido que teremos que analizar máis tarde, ou do cal falaremos, que é Celso Emilio Ferreiro, e aparte destas publicacións, tamén hai revistas poéticas bilingües que se van publicando, pero o grande fito é a Fundación de Editorial Galaxia. Por que? Porque continúan o labor do Grupo Nós, no sentido que pretende facer unha literatura galega europea que combina a tradición e a modernidade, porque, igual que o Grupo Nós, a xeración Nós, tratan de estender o galego a todos os xéneros literarios, pero, en certa maneira, igual que a xeración das Irmandades da Fala, nun momento determinado renuncian á práctica política e conciben como realizou Risco nun momento, defendeu Risco nun momento determinado, conciben o galeguismo como unha loita cultural. Pensade que se funda nos anos 50, nun momento en que o réxime de Franco, a cambio de recibir pequenas axudas internacionais, ten que amosar un certo liberalismo ou unha certa liberdade no noso territorio. Non podía ser, non se podía conceder axudas a un réxime dictatorial, polo menos sin esa, intenta vender unha mínima apertura. Esa apertura é o que permite a fundación de Galaxia, pero tamén nos anos 50, no ano 50, é o ano da morte de Castelao e é o ano en que este señor, creo que era el, Ramón Piñeiro, que nese momento dirixía o Partido Galeguista na clandestinidade, decide autodisolver o Partido Galeguista e renunciar á loita política. Aí xorde o Fronte Cultural Galaxia. Se cadra unha acción posibilista, xa que non pode volver a democracia, xa que non pode volver o galeguismo, polo menos fagamos cultura, amosemos a estes mozos novos como era a nosa literatura de antes. Aí está Fernández de Riego, que era máis ben ensayista, Otero Pedrallo, Filgueira Valverde, en fin, hai unha serie de García Sabel, hai unha serie de intelectuais que se unen alrededor desta editorial e, sobre todo, que tratan de facer de ponte entre os que tiñan unha obra cultural e con un certo renome antes e os que van publicar máis tarde, os cales incluso dedicarán unha pequena sección na editorial. Estas evidentemente non se podía publicar en lingua galega. Entón, no momento que se retoma a produción literaria,
lóxicamente van coincidir tres grupos que máis ou menos se corresponden cunha xeración ou con porción máis ou menos de 10 anos, que é o que de nacemento cada 10 anos, que é o que marca o criterio que marca unha xeración. Temos a do 36, a promoción de enlace e a xeración ou un grupo poético das festas minervais. Empezamos pola primeira, a xeración do 36. Nacen alrededor dos anos 10-20, fórmanse na Segunda República, publican antes da Guerra Civil. Algúns incluso son coñecidos como poetas, Cunqueiro, Celso Emilio Ferreiro, xa tiñan publicado algo. Viven a Guerra Civil e, lóxicamente, viven ao anonimato, o intento de pasar desapercibidos nunha sociedade que xa era hostil por unha cuestión de supervivencia, insisto, a toda a mensaxe galeguistas. Que características teñen esta xeración? Bueno, pois son vanguardistas e tamén son discípulos, recibiron as ensinanzas da xeración Nós. Son a ponte entre a literatura de preguerra e os autores máis novos. Insisto, aí interesanos a figura de Cunqueiro, de Ferreiro, de Celso Emilio Ferreiro, e tamén, bueno, esta é unha das poucas poetisas que temos, María Mariño, e tamén tenemos que estudar a Díaz Castro e a Iglesia Alvariño, que xa sabedes que foi o que rompe o silencio da literatura, ese silencio da literatura galega con Cómaros Verdes. A seguinte promoción é a promoción de enlace. Son os que nacen na década dos 20 e dos 30. Por suposto, viven a guerra. Son educados durante o franquismo. Descoñecen as tendencias artísticas europeas, descoñecen o labor dos galeguistas de preguerra. Non teñen, pensade que durante unha guerra a formación, a educación é un dos elementos que máis sofre, porque a normalidade está centrada en comer, en seguir vivindo. Esta xeración, lóxicamente, coa represión na que viviron, fórmanse culturalmente en castelán. Primeiro, escriben tanto en castelán como en galego, pero posteriormente decántanse pola lingua galega. Salientamos a figura de Luz Pozo Garza e Manuel Cuña Novas, que será o iniciador dunhas das tendencias que cultivarán todos estes poetas, os da xeración do 36, os da promoción do enlace e tamén os que veñen a continuación, a xeración das festas minervais. Este grupo xa nacen na década dos 30 dos 40, non coñecen a guerra, evidentemente, si as súas consecuencias a posguerra. É unha xeración que xa recibe unha maior formación cultural, entón coñecen as literaturas estranxeiras, europeas, as americanas, as que van, sobre todo, como unha fonte, ás veces, de liberdade. Encántalles viaxar polo estranxeiro, algo que en algún momento, cando son castigados, pois o primeiro que fan é quitarlles o pasaporte para poder viaxar. Son poetas que con esta formación que teñen, pois xa amosan nas súas publicacións unha maior preocupación polo aspecto formal, pola lingua na que escriben. Falar de grupo, falar de xeración é complicado. Hai estudosos que defenden que máis ben estamos ante un grupo que participan nunha serie de eventos. Unha delas foi a restauración das festas minervais. As festas minervais foi un certame poético que nos anos 50 e 60 realiza a Universidade de Santiago en honra, pois, de dunha publicación que houbo no século XVII, que eran, pois, se titulaba así, Festas Minervais, e nunha delas aparecen en plenos séculos escuros como 8 composicións en lingua galega. Entón, a universidade pois, decide honrar esta publicación que se fixo nos séculos escuros, e este grupo
tomará ese nome e participan nesa recuperación. Tamén participan na creación do grupo Brais Pinto, que bueno, pues algúns deles estudaban en Madrid, entón realizan unha actividade cultural e aí encontramos pues, pintores, obreiros, vale, son se cadra o grupo dende o punto de vista político que comenzarán a militar algún deles máis beligerante fronte aos que publican na colección Illa Nova de Galaxia, que son como máis tradicionais. Ben, deste hai moitos máis poetas. Imos únicamente estudar dous, Usiona Boneira e Méndez Ferrín, vale? Vale, entón, agora empezamos coas constantes. Como son a maioría poetas que publican neste momento e que o fan todos a vez, pois temos que agrupalos de algunha maneira. Imos agrupalo máis que por xeración, por tipo de poesía que cultivan. Entón, a primeira son as liñas de preguerra. Cales encontramos? O ilozoísmo de Cómaros Verdes, que tamén ten algunhas outras características, como seguramente comprobaredes cando vos pedín que analizarades esta poesía, que, bueno, que vou pedir que o fagades en Edpuzzle. Outra tendencia é o neotrovadorismo, de Dona de Corpo Delgado, que publica nos anos 50 Álvaro Cunqueiro, unha liña que xa sabedes que cultivara tamén na poesía de posguerra, vale? Vou esperar uns segundos porque necesito uns segundos para mandarvos analizar este poema. Vale, terceira liña, o neovirgilianismo, esta que me custa tanto pronunciar, de Novo Virgilio, o poeta da antigüedade que louvaba a vida rural. Hai vamos a ver esta idea que vemos nalgúns poetas da antigüedade, o Beatus Ile, non? Que descansa da vida, aquel que huye del mundanal ruído, non? Esta gabanza da sinxeleza do campo. Ben, pois Virgilio cultivaba unha poesía culta, enxenosa, moi refinada, e estes poetas que maioritariamente reciben unha formación clásica, a maioría incluso estudan no seminario de Mondoñedo, cultivan un tipo de poesía pois paisaxista, localista, porque son poetas do norte do Lugo, non? Reivindican, pois, cultivan un tipo de poesía moi culta, moi na liña na poesía grecolatina. Ben, aquí vos comento que aparte podemos consideralos como continuadores da corrente paisaxista que inicia Noriega Varela, non? Entón, aquí, grosso modo, que vos acabo de contar, así moi resumido, é unha poesía culta, de carácter con influencias da literatura grecolatina, pero, e isto é algo que nos interesa, con abondosa presencia de elementos reflexivos. Que teñen que ver eses elementos reflexivos? Bueno, pensade que na posguerra bueno, pues hai unha serie é realmente moitos destes poetas viven unha sociedade coa cal non se identifican, non? Entón, iso daralles pé a buscar unha serie de vías de saída. Unha delas vai ser pois o humanismo relixioso, é dicir, a religión como acougo, como encontro, pero esta liña neobrasilianista na cal centramos na poesía de Nimbos, hai moito máis. A parte desa poesía, desa gabanza do mundo rural, a parte deses elementos reflexivos que vos decía, tamén hai unha reflexión sobre o papel de Galicia, e esta, co título de Penélope, está dedicada a ela. Simplemente vos comento que Penélope era muller de Ulises, ela pola noite, bueno, ela tiña, sería regente de Ítaca, non? Entón, tiña moitísimos admiradores, pretendentes, que realmente o que buscaban era facerse coa resencia da illa, non? Do lugar. Entón, ela acuciada, houve un momento que lles prometeu que cando acabara de tecer o que estaba tecendo,
escollería un marido, non? Entón, polas noites, ela destecía o que tecía durante o día para non ter que tomar a decisión de buscar un rei que sustituíra a Ulises, porque ela confiaba plenamente no seu regreso. E iso, pois, o feito de que el regresara e encontrara con outro rei, pois, lóxicamente, ocasionaría un conflito político. Neste sentido, pois, unha muller moi inteligente. Ben, segunda liña, xa non son continuadores de preguerra, son unha liña nova, chamámoslle a Escola da Tebra. Como vos poño aquí, é o primeiro indicio de originalidade. É unha poesía intimista, pero cun enfoque pensimista da vida. Mais que pesimista, incluso eu diría existencialista, non? A existencialismo foi unha tendencia que encontramos, máis que unha tendencia, unha corrente filosófica que encontramos en Europa despois da Segunda Guerra Mundial, e ali, froito desa grande tragedia que supuso que dos povos cultos como foran Francia e Alemania e algún máis se enfrontara froito dese desastre que significou, por exemplo, os campos de concentración, os supervivintes desa gran guerra pregúntanse polo sentido da vida, polo sentido da morte, o debir do tempo, temas como a liberdade. O sea, é unha poesía que dan unha resposta a esas preguntas, pero dende un punto de vista bastante angustioso. De aí o nome de Escola da Tebra. Entón, pensade que nun momento onde o réxime franquista o que nos intentaba transmitir era que todo estaba ben, que todo era correcto, que houvese alguén que se atrevese a cuestionarse máis aló do sentido religioso, cal é o sentido da vida, e a dicir que non se sente feliz, pois se cadra é o máis parecido a un berro de non estou de acordo con isto que me estades contando, eu sinto e eu escribo de forma diferente. É unha tendencia que vos digo aquí, inicia Cuña Novas con Fabulario Novo, pero realmente hai dúas obras que teremos que estudar pola súa importancia, que cultivan esta liña. Unha é Os Eidos. Fixarvos que non vos poño data de publicación, porque é unha obra que publica o Sion Boneira, que vai haber unha serie de reedicións ao longo do tempo, non? Entón, a primeira pois do ano, creo recordar, deixademe, creo que do ano 55, igual que O Soño Sulagado, pero despois hai unha serie de reedicións, non? Entón, fixarvos, é unha poesía paisaxística, na liña de Noriega Varela, vale? Xa vimos, pero que mestura, sobre todo nas primeiras edicións, co existencialismo da Escola da Tebra, con esa poesía desacougada, triste. Describe, sobre todo, a natureza do Courel, pero recorrendo o fenosimbolismo, que será algo que vos explique na seguinte diapositiva. A outra tendencia é O Soño Sulagado, de Celso Emilio Ferreiro, temas como o desacougo, a nostalgia perdida, ese soño sulagado que está debaixo da auga e na que el introduce reflexións sobre o irremediable paso do tempo. Tamén volveremos sobre el. Ben, aquí temos Os Eidos. Temos unha fotografía do Courel. Fixarvos a disposición tipográfica dos versos. Isto vai ser unha innovación na que el vai afondando, na que o Sion Boneira vai afondando ao longo do tempo. Aquí vemos o fonosimbolismo. Que é iso? Pois do fonosimbolismo. Pois é un recurso estilístico que se dá sobre todo no plano fónico, no plano do son, que consiste na asociación arbitraria, é dicir, sen relación lóxica entre determinados sons con certas emocións. Por exemplo,
En Uxío Novoneira, a vogal A, expresa claridade, a agua branca. A reiteración de determinadas vogais pechadas, o e o u, asóciase á oscuridade. Por exemplo, o lobo, os ollos, a turula, a curuxa. Aquí tamén teredes que buscar ese fonosimbolismo. Ou, por exemplo, utiliza moitísimo como recurso literario a onomatopea, a repetición de aliteración, a repetición de sons oclusivos. Petaca, a famosa petaca, para reproducir o son de bater e de petar, ou o xe para repetir o son do vento. Vale. Despois desta explicación, uns minutos, uns segundiños, porque aquí é onde vos vou introducir as preguntas. Bueno, antes de introducirvos as preguntas, Uxío Novoneira realiza unha poesía moi esquemática, moi esencial, onde os sustantivos están cargados de significado, vale? E agora o silencio, vale? Aquí temos a seguinte obra, o soño sulagado, o soño que vive debaixo de algo, que está aí, sulagado é mergullado por debaixo de, que está como debaixo da terra, non? Entón, neste caso, o soño ten moito que ver con esa frase do poeta Rilke, a patria do home é a infancia. O soño ten que ver con esa vida feliz que este poeta viviu na infancia e que agora xa non existe, non? Xa non está. Entón, nesta descripción, neste poema, pois, encontramos os temas propios pois, da Escola da Tebra. Aquí asistimos a ese desacogo diante da nostalgia da infancia perdida, ese soño e o paso irremediable do tempo, non? Neste texto, eu estou moi lonxe, esta reiteración lévanos a esa infancia que xa non vive co poeta, pero que está aínda dentro del. Fixarvos estas metáforas, concretamente unha metáfora posicional, río e serpe de prata, longo espello. Pensade como se reflicte o río cando vai decorrendo, ou o longo espello que son as súas augas. Xoga moito Celso Emilio Ferreiro con ese mito de Heráclito no que di que o tempo, no que di que nunca nos bañaremos nas mesmas augas para aludir o paso do tempo, vale? E outro segundiño máis para poder introducir as preguntas. E beber un trago de agua para que poder continuar falando. Vale, segunda liña innovadora, non? Temos a poesía continuadora das liñas de preguerra, que aí tiñamos o ilozoísmo, o neotrovadorismo e a poesía neoversionalista, que non me sae, xa? A primeira liña innovadora, que era a Escola da Tebra, e agora temos a Escola da Tebra era na década dos 50, mediados dos 50, e xa na década dos 60 e os 70 temos a poesía social. Lembrade, todos estes poetas, ou maioritariamente estes poetas da xeración da 36, da promoción do enlace e do grupo das festas minervais, van cultivar en maior ou menor medida estas tres liñas poéticas. En menor medida, pois, por exemplo, pois, un poeta como Álvaro Cunqueiro. Cunqueiro non cultivará a poesía social, pero a maioría dos outros, sí. E empezamos. Longa noite de pedra é que inaugura esta liña poética no ano 62. Será, como vos digo,
unha liña que se cultivará mayoritariamente nos anos 60. Esta obra foi foi editada, segundo algúns estudosos, nunha imprenta do Porriño, aínda que na contralapela aparecía como editada en Montevideo. Pois o típico, o necesario para poder pasar a censura, dicir que non se publicou aquí, co cal tamén tiña visos de realidade, porque, lóxicamente, este poema que chegou a circular clandestinamente, con fotocopias, etc., era máis lóxico que se publicase aí, no exilio, onde había poetas como Lorenzo Varela ou Luis Seoane, que cultivaban a liña poética da poesía social, da poesía comprometida, ou engagé en francés, que tamén significa o mesmo, que aquí onde pois, publicar este tipo de obras, pois evidentemente os poetas corrían bastante risco. Cales son as características da poesía social que están presentes en Longa Noite de Pedra e que van estar presentes tamén nos poetas posteriores? Primeiro, a sinxeleza expresiva. Preténdese chegar ao maior número de receptores. Polo tanto, vai tratar de primar pois un tipo de linguaxe que sexa entendido por todos. O importante, a forma, xa non é tan importante, pero sí é importante a mensaxe. Por que? Porque son mensaxes onde temos a denuncia, a reivindicación da liberdade, vale? Pensade que este poema pois vanse facer incluso versións a outras linguas. Por que? Porque é un tipo de mensaxe que conecta cun amplo público. E despois unha característica que vimos na poesía de Luis Seoane é que Celso Emilio Ferreiro retoma o emprego do prosaísmo crítico, é dicir, o emprego dunha linguaxe poética que introduce, que incorpora expresións propias da fala cotiá, como poden ser refráns, ditos, unha linguaxe moi común que combina con humor, con ironía, para facer evidente os problemas da sociedade actual, eses problemas que trata de analizar na súa mensaxe. Entón, hai unha serie de originalidades en Longa Noite de Pedra que non todos os cultivadores da poesía social van manter. Hai unha certa preocupación formal, emprega diferentes metros, é dicir, diferentes medidas, diferentes tipos de estrofa. Celso Emilio Ferreiro era un grande versificador. Entón, eses tipos de metros vai favorecer a musicalización destes poemas e a súa posterior difusión, van facilitar a súa difusión. Tamén utiliza abondosas metáforas, esas metáforas que vimos en Os soños ao lagado, que vos anunciei algunhas, bueno, pois tamén van a aparecer en Longa Noite de Pedra, e sobre todo tamén vai utilizar un sistema coherente de símbolos, é dicir, encontraremos os símbolos de luz, os símbolos de aire, os que están por riba da terra, que son os símbolos positivos, os símbolos que teñen que ver coa liberdade, e despois as formigas, as cinzas, que teñen que ver coa destrucción, co escuro. A propia pedra que aparece no título ten que ver con esa falta de liberdade que está denunciando neste libro de poemas Celso Emilio Ferreiro. Ben, aquí tendes o primeiro título do poemario, o primeiro título, perdón, o primeiro poema que dá título o libro de poemas, o poemario, e titúlase, este poema foi concibido pois, neste lugar tan impresionante do que vos amoso unha foto, que foi o Mosteiro de Celanova. Celso Emilio Ferreiro fora denunciado, segundo el, por unha arpía, unha veciña, por ser galeguista. Pasou 3 días condenado a morte nunha cela deste mosteiro.
aí nace Longa Noite de Pedra, aí concibe nesa angustia este poema nace in pectore, nace dentro del o proxecto de crear este libro de poemas que revolucionará a poesía dos anos 60 e que ata os anos 70 será cultivado por moitísimos poetas, vale? Ben, outro momento para poñer as preguntas. Con todo, xa vos dixen que non todos os cultivadores desta liña poética van ter a calidade que Celso Emilio ten en Longa Noite de Pedra. Entón, hai unha certa despreocupación por cuestións formais que van coincidindo a mediados dos anos 70 coa liberación que ven despois da morte de Franco. Entón, por un lado, hai unha serie de circunstancias políticas, unha serie de circunstancias sociais que levan da man unha maior liberación dentro do panorama político e social incipiente, moi incipiente aínda. E, por outro lado, os poetas comezan a sentir un certo cansazo da poesía social por considerala pobre dende o punto de vista estilístico e cansina tamén dende o punto de vista temático nun momento en que xa non era tan necesario. Ben, quen rompe con que se rompe esa tendencia? Bueno, pois hai un poemario que é Con pólvora e magnolias, que se publica nos anos 76 e que indica como a pedra de toque para ese cambio de rumbo. Por qué? Porque ademais está realizado por un poeta, Xosé Luis Méndez Ferrín, que cultivou pois, a poesía social, que cultivou antes tamén, como outros, a poesía da Escola da Tebra, e que era un home moi comprometido dende o punto de vista político. Entón, el que se cadra non podía ser acusado de abandonar o que era o compromiso político, inicia este cambio de rumbo. Este cambio de rumbo tamén coincide con outros fitos, como é a publicación de Herba de aquí e de acolá, de Álvaro Cunqueiro, que pasa de ser un poeta denostado, porque non foi un poeta comprometido na posguerra, un poeta que viviu, en certo modo, pues, un certo ostracismo por diversas circunstancias, publica, e os poetas novos descobren, xunto con esta publicación de Méndez Ferrín, unha poesía máis formal, unha poesía moito máis elexíaca. E, por outro lado, os poetas máis novos deste momento tamén descobren a poesía de Manuel Antonio, esta poesía vanguardista que ten todo un mundo no seu interior. Entón, son tres fitos que inciden neste cambio de rumbo que teremos que estudar no seguinte bloque, xa que sería na poesía contemporánea, non? Entón, con pólvora e magnolias temos a pólvora, os ramalazos que aínda quedan da poesía social, pero máis que social, revolucionaria. Pensade no poder destructivo da pólvora. E ao seu lado temos a magnolia, o lirismo da intimidade, a lembranza do pasado, o amor, a morte, o paso do tempo, o luxo estético, pois que está en palabras como o pórtico, ónices, ese luxo que está nestas palabras, as referencias culturais, Bach, Joplin, Janis Joplin, Bach da antigüedade, Janis Joplin máis dos nosos tempos, non? O máis recente, por decirlo de alguna maneira, non? Entón, ese non dar pousada a inmortalidade musical tamén ten o seu significado e teredes que analizalo nas guías que vos vou dar. Uns minutos para facer o cambio.
Aquí temos tamén outra parte. Ai, non quero. Perdón. Ben, aquí temos outro poema de Méndez Ferrín que tamén quero que analicemos. Aí temos de novo o paso do tempo, pero con esta riqueza, con este mundo poético que é tan propio de, de Ferrín, non? Esa testa contra o muro, eses recordos dun neno perdido, esas rúas de fume e seguramente de fame en algún momento, pasigos brancos, tatuaxes nas meixelas, lumes pequenos en cada dedo. Bueno, é unha poesía moi hermética que vos axudarei a desentrañar. Pensade en esta similicadencia, locen estampas e desfiles, teñen que ver coa posguerra, coa represión, en certo modo, da época do réxime franquista, e esta similicadencia de locen asombros, formanse esterlidos, rodéanse lombos que teñen que ver pois, co que pode ser a recreación dun fusilamento. E que remata dicindo, fitando, quedeime en Ourense, fitando con horror este río do tempo, vale? Uns segundos para que analicedes. E aquí temos a bendita palabra que se me escapou hai un rato. Fin.